As augas andan revoltas estes días polo Concello, o motivo a aparición a semana pasada dun escrito asinado por un total de 11 axentes e exaxentes da policía local, no que denunciaban presuntas irregularidades cometidas polo seu superior. Nada máis ter coñecemento destes feitos, o alcalde José Ramón Romero deu orde á Secretaría e tamén á Intervención de recompilar partes de servizo e boletins de denuncia emitidos por este corpo dende o ano 2013. Segundo fontes ás que tivo acceso esta redacción, as presuntas irregularidades denunciadas terían que ver coa posible existencia de multas sen tramitar e tamén o cobro de tasas. De ser certas, poderían ser constitutivas de delito, entre eles malversación, tráfico de influencias ou mesmo prevaricación, que conlevarían, segundo a súa gravidade, a penas de cárcere e inhabilitación.